Bos días a todos. Quero informalos, en primeiro lugar, da situación clínica que está a vivir Galicia nesta pandemia do coronavirus. Neste momento, nos hospitais do Servicio Galego de Saúde, no conxunto de hospitais de Galicia, hai 596 persoas hospitalizadas, un 9,5% do total dos infectados. Hai 112 persoas que están nas unidades de cuidados intensivos, un 1,8%, cunha disminución con respecto ao día de onte do 2,61%, e en domicilio están 5.595 persoas que se atopan nos seus domicilios cun estado de saúde moi aceptable. Lamentablemente, registramos dende o día de onte 4 falecementos ata alcanzar unha cifra total en Galicia de falecementos de 448 persoas. 350 en hospitais e 98 en residencias da terceira idade. Esta é a situación que fai unhas horas trasladei aos meus colegas presidentes autonómicos e, por suposto, o Goberno Central, o presidente e os 4 ministros, autoridades delegadas do mando único, nesta sexta conferencia de presidentes que acabamos de celebrar. Evidente, pois, que hai unha sustancial melloría en relación a esta última semana. Máis ou menos os presidentes autonómicos tamén iban confirmando que no resto de comunidades autónomas, con maior ou menor intensidade, esta melloría se está extendendo a toda a nación. No caso de Galicia, dende o pico que tivemos o pasado 5 de abril, se triplicaron o número de altas hospitalarias. A presión sobre UCIs se disminuiu un 37%, ao pasar de 178 pacientes no pico ingresados en UCI a 112. A evolución de contagios sigue estando por debaixo de 1, é dicir, cada infectado transmite o virus a menos de unha persona, tanto en Galicia cun 0,78% de contagiados diariamente, como en España, que está un pouco máis elevada, o 0,91%. É dicir, o número de contagios que se producían en Galicia durante o pico da pandemia baixou un 75%. Todo isto, como saben, permitiunos desactivar o estado agudo e volver á situación anterior, á situación de contención do virus, o chamado a fase 2 no plan de contingencia que a Comisión Clínica do Servicio Galego de Saúde aprobamos dende o pasado mes de marzo. Neste momento, pois, seguimos cunhos datos que invitan á esperanza desde o punto de vista do control do incremento de número de infectados. Onte temos un bo dato, fixemos 1.186 probas de PCR en Vigo, maioritariamente referida a residencias das distintas áreas de saúde de outras provincias, e o número de positivos foi 0, é dicir, todas as PCRs saliron negativas, o cual significa, lóxicamente, que estamos nunha situación moito mellor da que viñamos sufrindo nos pasados días. O número total de PCRs de diagnóstico feitas en Galicia ata o día de onte ascende a 63.715. Sin dúbida, é un bo test epidemiolóxico o que levamos feito xa na comunidade autónoma. Isto significa que a taxa de letalidade en Galicia sigue sendo das máis baixas do Estado. En Galicia o 3,99%, a media do Estado está por riba do 10,3%, por tanto triplica a taxa de contagios a taxa de falecidos por número de contagios, igual que a taxa de falecidos sobre ingresados. Galicia ten a terceira taxa de falecidos por ingresados máis baixas de España, xunto con Melilla e Asturias. Exactamente, en Galicia está no 12,6% e en España no 26,18%. Menos da metade de falecidos por ingresados en Galicia que na media de España. O que semella, pois, que todo parece indicar que esta tendencia se está a consolidar. Por tanto, o que defendín neste encontro é que entre todos, con unidade, con antelación suficiente, con planificación sistemática, con rigor epidemiolóxico e sanitario, temos que ir pensando xa en adaptarnos ao novo contexto.
É dicir, na nosa opinión, temos que ir pensando xa en adaptarnos a unha nova normalidade, que é a que vamos a vivir, espero que nas próximas semanas. A tal efecto, a posición da Xunta de Galicia na Conferencia de Presidentes se pode resumir en tres cuestións. A primeira, seguir solicitando información fiable e homoxénea para que, en primer lugar, por respeto aos falecidos, por respeto ás súas familias, por respeto aos doentes, por respeto aos profesionais sanitarios e por respeto tamén á credibilidade dos sistemas sanitarios e sociais, teñamos todos os mesmos datos sin confusións e sin disminución do rigor e da frecuencia. En segundo lugar, falamos de desconfinamento. A postura da Xunta de Galicia foi pedir unha folla de ruta aproximada do desconfinamento da actividade económica e social. En terceiro lugar, falamos de liquidez. Liquidez ás familias, liquidez aos autónomos, liquidez aos traballadores, liquidez ás empresas. Esas foron as tres cuestións fundamentais que centrou a miña intervención nesta sexta conferencia de presidentes. Na primeira cuestión, coñecer coa maior exactitude posible os datos reais para tomar decisións. É necesario que sigamos cruzando datos e información homoxénea. Primeiro, como decía, porque o merecen, sin dúbida, os que nos deixaron para sempre, os falecidos, porque o merece as súas familias, porque o merecen todos os profesionais que traballan todos os días, poñendo incluso a vida e a súa estado de saúde en risco, e por último, porque é imprescindible coñecer os datos de forma homoxénea para planificar a resposta que debemos de dar nos próximos días e semanas a esta profunda crisis sanitaria, económica e social. Creo que a maioría da xente pudemos comprender que houbera desaxustes ao principio, non era fácil. En primer lugar, o Goberno Central nos pediu concretar toda a información dos hospitais, o cual é lóxico. Se tardou 3 semanas en establecer un protocolo para residencias da terceira idade. Incluso este protocolo foi cambiado o pasado fai 24 48 horas. Todo isto, a verdade é que estamos xa a unha altura da pandemia donde necesitamos certezas nos datos e donde é necesario esa certeza nos datos para poder protexer, para poder organizar e para poder reaccionar ante a situación na que levamos xa moito tempo. Galicia, e así o volvín a poñer de manifesto, segue a favor dos test masivos. Xa levamos feito, como lles decía, 63.715 test, maioritariamente de PCR, é dicir, un test diagnóstico máis fino en todas as áreas de saúde de Galicia a data de onte. Ademais, gracias aos novos test de doble banda que comprou a Xunta de Galicia, podemos xa priorizar esos test rápidos con rigor, test rápidos de doble banda. Podemos priorizalo aos profesionais sanitarios, os que estamos facendo en moitos casos o segundo test, outros o primeiro e, por suposto, tamén os profesionais das residencias e dos centros de discapacidade. Entendemos que seguir por este camiño cando remate a cuarentena é inevitable. Os test masivos vamos a ter que utilizarlos de forma xeralizada, normalizada, nos próximos días, nas próximas semanas e nos próximos meses. No apartado de información tamén volvín a chamar a atención sobre as residencias. Non me cansarei de dicilo. Debemos coñecer os datos das residencias a nivel nacional. Mentras non se publiquen por parte do Ministerio de Sanidade os datos das residencias de todas as comunidades autónomas, non poderemos acertar nos protocolos de tratamento nas residencias e non podemos dimensionar o problema que temos en cada unha das comunidades autónomas. E con este mesmo obxectivo de preparar o futuro con maior coñecemento, comuniquei ao presidente do Goberno Central que Galicia xa está a traballar no estudio epidemiolóxico cunha mostra moi considerable. Unha primeira oleada de algo máis de 50.000 galegos van a ser obxeto de un test, máis outra segunda oleada de outros 50.000, é dicir, algo máis de 100.000 habitantes de Galicia, 100.000 homes e mulleres van a ser obxeto de un test epidemiolóxico na comunidade autónoma.
test epidemiolóxico que, por suposto, o resultado mesmo o remitiremos ao Ministerio de Sanidade de forma inmediata. Durante varias semanas estiven plantexando que era necesario compartir a metodoloxía do test epidemiolóxico que ten previsto facer o Goberno en toda a nación. A Galicia parece ser que nos 62.000 test que vai a facer o Goberno en toda España lle corresponden 4.000 ciudadanos. Pois ben, hoxe volvín a plantexalo, é necesario coñecer a metodoloxía do test epidemiolóxico do Goberno Central para poder casalo cos test epidemiolóxicos que varios presidentes xa advertimos que vamos a facer no ámbito das nosas competencias, da nosa comunidade e do noso servicio de saúde, pero con independencia de que de momento non contamos con esa metodoloxía, o que sí está claro é que nós vamos a facer os test epidemiolóxico 100.000 a través dos centros de saúde, a través do personal de enfermería e do personal médico dos centros de saúde, é dicir, dende a atención primaria. Isto é algo clave para ter unha visión, primeiro, da situación sanitaria e, en consecuencia, da posibilidad de desescalado, é dicir, de volver á nova normalidade na actividade económica e na actividade social. É necesario un estudio que confirme que se en Galicia houve menor circulación do virus, todo indica que sí. Isto é unha fortaleza, proba de que os nosos datos de mortalidade, morbilidade e outros datos de número de ingresos, UCI, etc., son mellores que o resto do país, pero tamén é unha debilidade, dado que vamos a ter menos persoas inmunizadas que outros territorios que lamentablemente sufriron moitas máis mortes e moitos máis contagios. A segunda cuestión é, na nosa opinión, é necesario falar e é necesario xa ir preveendo un proceso de desescalada. Os cidadáns pregúntanse con toda lógica como se fará, cando se fará e con que orde se fará. Eu dou por feito que o Goberno Central está pensando niso. De feito, nos pediu ás comunidades autónomas técnicos para esta cuestión, cousa que fixemos desde fai varias semanas de signalo. Houbo únicamente unha reunión, o presidente se comprometeu a ter outra reunión para falar da desescalada o próximo luns, é dicir, mañá. Son plenamente consciente de que este proceso é complexísimo. Son plenamente consciente que se nos precipitamos sería un erro imperdonable. E son perfectamente consciente, en todo caso, de que é necesario abordalo. Insisto, non é sinxelo, pero xa temos experiencia de que a precipitación é o contrario da planificación. Se non planificamos, ao final nos precipitaremos. Decisións transmitidas con pouco marxen xeraron confusión e frustración, o recoñecemos todos. Aquel boletín oficial do Estado daquel domingo ás 23:30 horas, onde se pechou boa parte do tecido productivo en España, pois xerou frustración e, dende logo, precipitación. Pero tamén é certo que fora de España se está falando desto xa. O goberno alemán toma decisións a partir de mañá, próximo luns, que inicia a súa desescalada. De acordo co criterio xeral do goberno federal, pero con autonomía en cada lander para tomar decisións xa ao pé do terreo, decisións máis micro dentro do documento xeral de desescalada económica da República Federal Alemana. Tamén coñecemos situacións parecidas a nosa desde o punto de vista de contagios e de impacto, pero a República Francesa tamén está concretando un calendario previsible de desescalada. O que plantexei o Goberno Central, fomos varios presidentes os que coincidimos é que é necesario, con tempo, con claridade, transmitirlle aos cidadáns como pensamos, en que orden pensamos facelo, en que calendario provisional estamos buscando acertar con esa desescalada. Na nosa opinión, e así o trasladei, temos que facelo de acordo con 3 principios. Temos que dotarnos dos instrumentos necesarios para garantir, en primer lugar,
que a volta á nova normalidade sexa segura desde o punto de vista sanitario. En segundo lugar, acordar un sistema de volta ao traballo con certa inmediatez para que podamos preparar as familias, preparar os traballadores, preparar os maiores, preparar os nenos, preparar as empresas. É necesario ter unha previsión e unha planificación. E en tercer lugar, hai que deseñar un sistema de apertura e peche flexible e dinámico. Digo apertura e peche porque probablemente en algunhas zonas podamos ter algún rebrote e automáticamente habería que pechar, a pesar de que se tivera aberto con anterioridade, pechar durante algúns días por razóns sanitarias. A volta ten que ser segura, e volvo a insistir, isto é moi importante. En Galicia estamos traballando para que todo aquel que se reincorpora a súa actividade o faga do xeito máis seguro posible. Esta foi a prioridade absoluta dende o inicio. Por suposto, foi unha prioridade para protexer os profesionais sanitarios. Nos primeiros días tuvemos dificultades para protexelos, fomos mellorando e agora estamos investindo 500.000 mascarillas a semana só para protexer os profesionais sanitarios en Galicia. Protexer os traballadores das residencias e dos centros de discapacidade. Levamos investido 822.000 mascarillas para dotar as residencias de discapacidade e de maiores. Tamén aqueles concellos que non teñen capacidade de comprar mascarillas, tamén os axudamos e levamos repartidas máis de 500.000, 535.000. Son cifras moi importantes que son posibles grazas ao esforzo inxente que con máis ou menor intensidade é común a todas as administracións públicas. Eu agradezo o material aportado polo Goberno Central. Por exemplo, no caso de mascarillas, estamos en 1.636.500 mascarillas cirúrxicas, é dicir, o 10,6% do total de mascarillas que ten Galicia, e tamén me sinto moi orgulloso de empresas que doaron mascarillas con maior ou menor intensidade ao Servicio Galego de Saúde, tamén a Policía Nacional, a Guardia Civil, a Cruz Roxa, e tamén, por suposto, volvo a agradecer o apoio logístico en China da empresa multinacional galega Inditex, que foi clave para que, por exemplo, en Galicia o Servicio Galego de Saúde poidera trasladar á comunidade autónoma casi 14 millóns de mascarillas. Exactamente 13.844.000 mascarillas. O 10,6% do total de mascarillas non lo trasladou o Goberno Central, o 89,4% foi adquirido polo Servicio Galego de Saúde, eso sí, cun apoio logístico da referida empresa que foi clave para que poidamos utilizar esas mascarillas e ter un bo depósito de mascarillas para as próximas semanas. Velar pola saúde dos cidadáns foi tamén unha prioridade destas últimas semanas. E, de feito, vimos, porque nos chamaron moitas empresas, que os traballadores non tiñan esas mascarillas. Que as empresas non foran quen de conseguir as mascarillas, non se venden coa suficiente intensidade en España, non se pode adquirir en boa parte das farmacias, polo menos coa cantidade que se necesita para as empresas. Pois ben, nós a semana pasada trasladamos aos traballadores das empresas que abriron a súa actividade económica 900.000 mascarillas e vamos a complementalos con 2 millóns de mascarillas máis esta semana que entra. Para que? Para que podan traballar con rigor e de acordo cos protocolos que aprobou as autoridades laborais da Xunta de Galicia. Igualmente vai a ser nosa prioridade cando a desescalada o desconfinamento se vaya ampliando. Neste sentido, comuniquei ao presidente que Galicia está traballando para que todos os cidadáns conten con instruccións claras sobre cales deben ser as medidas de prevención nas fases de reapertura que vayamos concretando. É tan importante como isto para que estea garantido o suministro. Se vamos a decir que necesitamos mascarillas e non temos mascarillas, o que estamos producindo é unha enorme tensión e un enorme desasosego na población. A próxima semana pecharemos este asunto, a utilización das mascarillas polo Comité Clínico, e seguimos defendendo, e así yo dixen que o óptimo sería que o protocolo de mascarillas se consensuara a nivel nacional. Levamos varias semanas falando disto. Sería necesario, sería oportuno.
creo que sería bo para todos que en España tuviéramos un mismo protocolo de mascarillas e que saibamos si temos ou non que utilizalas, cando as temos que utilizar, que persoas as deben de utilizar prioritariamente, aquelas que se pode facer con menor intensidade. Bueno, o certo é que non temos tampouco ese protocolo de mascarillas. A decisión do goberno galego é anticiparse, apostar, en primeiro lugar, por unhas instruccións claras a toda a población no momento da reapertura, que pasan, en primeiro lugar, como criterio básico polo distanciamento social. En segundo lugar, pola higiene de mans. E en terceiro lugar, por unha proposta de uso generalizado de mascarillas. Isto é a proposta que plantexa a Xunta de Galicia aos cidadáns que viven na comunidade autónoma. E como decía, ademais de que a volta teña que ser segura, na nosa opinión ten que ser gradual. En este sentido, agradezolle que atendera a proposta de varios presidentes autonómicos para que os nenos, as nenas podan respirar un pouco de aire puro a partir, parece ser, do día 26 de abril. Creo que é unha boa noticia. Temos que buscar, porque non se comentou, cal é a fórmula, cal é a periodicidade, cal é o número de días, si son todas as semanas, si son días alternos. Bueno, vamos a ir concretando a letra pequena por parte do Goberno Central. Volvo a reiterar, eu confío plenamente nos pais e nas nais desos nenos e nenas que levan confinados durante moitísimas semanas, e estou absolutamente seguro que cando se lles deixe volver á rúa, esa responsabilidade dos pais e das nais que o acompañen vai a ser co mesmo rigor, incluso máis que cando estaban confinados nas súas casas. Por último, digo que a volta ten que ser segura, ten que ser gradual e ten que ser coñecida no tempo. Non pedimos un calendario exacto de descalamento, non pedimos un calendario exacto do desconfinamento da población, o que pedimos é un calendario orientativo. As empresas non poden arrancar as 24 horas dende que se acorde o desconfinamento. As familias non poden prepararse en moi pouco tempo para o desconfinamento. Precisan saber se os nenos, se os seus fillos e fillas poden ir á escola ou non, e que previsibilidade hai, en que semana do mes de maio creemos que podemos reanudar as clases. Se ao final non as reanudamos, será porque a situación sanitaria non lo impide, pero cos datos que temos agora parece razonable orientarnos no futuro ao respecto. Cal vai a ser as restriccións dos maiores? Creo que teñen dereito os maiores. Están dando un exemplo. Son os máis con máis riscos de padecer este virus. En definitiva, as comunidades que temos competencias moi importantes, temos que ter un certa previsión do goberno, o goberno de todos. E por iso lle pedín ao presidente Sánchez, igual que varios presidentes, un calendario tentativo para que podamos adaptarnos. Simplemente, un calendario tentativo por onde podemos ir, que pensa, Francia xa o concretou, Alemanha empeza mañá, un calendario tentativo. Eso é, creo, razonable empezar a traballalo. E a terceira cuestión, como comentaba, se refire á situación económica, a crise económica tan brutal que están padecendo xa os autónomos, que están padecendo moitos fogares por ausencia de renta ou de renda disminuída e que están padecendo pequenas empresas, medianas empresas, grandes empresas. Ustedes saben que en Galicia temos un comité de expertos universitarios, directivos das principais asociacións en Galicia e tamén directivos das principales empresas galegas. Bueno, nos lle adiantamos a través desta conferencia de presidentes algunhas cuestións relativas á liquidez das familias, a liquidez dos traballadores e das empresas. E esa liquidez exixe unha folla de ruta que este coordinada, que este determinada e que sexa responsable entre todas as administracións públicas. De xeito concreto, reiterelle que nos seguen a trasladar problemas no cobro dos traballadores acollidos aos ERTES. E é que a maioría dos traballadores aínda non cobraron dende o 15 de marzo. E isto, lóxicamente, empeza a preocupar.
Tamén propuxen establecer un período transitorio porque moitas empresas que solicitaron o ERTE, sobre todo no sector industrial, ERTE por forza maior, cando se lle permita abrir non van a poder probablemente ofrecerlle traballo ao 100% da plantilla ao día seguinte. Por tanto, debemos de pensar como pasamos do ERTE por forza maior ao ERTE por razóns económicas. E iso témolo que ter previsto para que esos traballadores podan seguir mantendo unha renda na mentras non poden ser incorporados ao 100% ás empresas. E volvín a recordarlle que todos indican que os créditos do ICO, o Instituto de Crédito Oficial do Goberno Central, non están chegando como nos gustaría a todos. Seguro que o Goberno Central ten interese de que cheguen rápido, pero de momento aínda non podemos considerar que están chegando coa rapidez que se necesita. E de xeito máis xeral, cos problemas de liquidez, lle plantexei unhas cuestións relativas á coordinación. Hai un desaxuste entre a concesión de préstamos a través dunha institución pública, normalmente a través do ICO se consigue un préstamo de ata 5 anos, e, sin embargo, se exixe que se paguen os impostos casi de forma inmediata ou con un retraso de semanas ou meses. Non ten ningún sentido que estemos pedindo un préstamo que teñamos que devolvelo a 5 anos, que ese préstamo non lo dé o goberno e a administración e que esa propia administración non teña en conta que os impostos é o primeiro que hai que aprazar para non utilizar parte do préstamo en pagar os impostos. Parece que isto é de sentido común. Tamén dimos a nosa opinión sobre a intensidade das medidas. No que ten que ver coas liñas financeiras, pensamos que o maior esforzo, reitero, debe facerse para garantir a liquidez das empresas a curto plazo, para evitar que o impacto inmediato que ten esta situación se converta nun problema máis grande, nun problema de insolvencia estructural. No que ten que ver co aprazamento de impostos, volvo a reiterar, pensamos que debería ter un maior alcance do que está definido actualmente. Entre outras cousas, volvo a reiterar porque non ten sentido pedir préstamos ao Goberno Central para pagar impostos ao Goberno Central. Isto, insisto, nos parece que debemos de replantexalo. Debemos orientar as medidas en España tamén tendo en conta cales son as medidas fiscais, as medidas tributarias, as medidas de pagamento dos nosos socios. Porque os traballadores, os autónomos, as empresas de España van a competir con traballadores autónomos e empresas do Reino Unido, de Francia e de Alemanha. Unha intervención máis limitada nas axudas á liquidez nas empresas españolas prexudicará os traballadores españois en relación cos traballadores alemáns ou os traballadores franceses ou británicos. E a tal efecto concretamos 4 propostas para finalizar. Primeiro, axilizar ao máximo os procedementos de devolución dos diferentes impostos. Si pagamos un imposto e nos sale a devolver, o lógico é que nos lo devolvan coa maior rapidez posible. Só a devolución do terceiro trimestre do IBE do ano 2019 suporía 400 millóns de euros de liquidez ás empresas galegas. Segundo lugar, axilizar ao máximo o pago de provedores. A Xunta de Galicia ten casi 5.000 provedores. Si todas as administracións públicas, concellos, Goberno Central, paga de forma rápida aos provedores, esos provedores non terán tantos problemas de liquidez. En terceiro lugar, diferir os prazos de presentación das declaracións de impostos con resultado a ingresar. Cando unha declaración sale a pagar, o lóxico é aprazar os pagamentos. E, por suposto, evitar autoliquidacións positivas que deriven de evolucións futuras. É dicir, cando unha autoliquidación sale a devolver, o que non ten sentido é facer esa liquidación e esperar a devolución, porque senón estamos prexudicando a liquidez e moito máis prexudicando a liquidez en relación con outras medidas de certa relaxación fiscal que gobernos europeos están garantindo ás empresas, que prácticamente se lles deixa ata o último trimestre do ano 2020 para pagar impostos, tanto as persoas físicas como as pequenas e medianas empresas, os autónomos e as grandes empresas.
En fin, estas foron as tres preocupacións que trasladamos: información, información, test, test, test. A segunda, temos que falar xa da desescalada con rigor, con cautela, pero buscar xa un horizonte para as empresas, un horizonte para o sector da hostelería, un horizonte para os sectores económicos que están absolutamente preocupados polo seu futuro. Insisto, con todas as cautelas, sabendo que sin sanidade non haberá ningún tipo de actividade económica. Sin seguridade sanitaria non se poderá aperturar líneas de actividade industrial ou de servizos. Pero a situación epidemiolóxica neste momento, na nosa opinión, exixe que teñamos polo menos un calendario previsible da desescalada. Isto é o que están facendo os alemanes, os franceses, e nós competimos nese mercado e na Unión Europea. Finalizo ya. Yo agradezco mucho las reuniones semanales que estamos teniendo. Sé que no es fácil, pero creo que las reuniones, a pesar de que la mayoría de los anuncios se producen el día anterior a la reunión de presidentes, bueno, es una cosa en la que le hemos dicho al presidente que si nos reunimos, lo lógico es que sería para enterarnos de lo que el gobierno va a hacer, no para comentar lo que el gobierno ya ha hecho. Pero en todo caso creo que es positiva, creo que compartir por lo menos inquietudes y escucharnos y recibir información es positiva. También le trasladé que para que estas reuniones sigan siendo fructíferas debemos de vigilar que no queden temas importantes sin respuesta. Porque si nos reunimos, pedimos propuestas, ofrecemos nuestras ideas, ofrecemos nuestras decisiones y pedimos información para completarlas y para acertar entre todos, lo lógico es que esa información se dé. Y lo que está ocurriendo, quizás por el volumen de cuestiones que los presidentes trasladamos al gobierno central, es que hay muchas cuestiones que todavía no conocemos. No conocemos un protocolo de utilización de mascarillas, no conocemos porque no se ha reunido el Consejo de Política Fiscal y Financiera, no se ha transferido ni un euro a las comunidades autónomas en lo que se refiere a un fondo especial para el coronavirus. Sin embargo, se nos ha detraído buena parte de nuestro presupuesto. En fin, en mi opinión, dejar temas relevantes en el aire impide que podamos avanzar más rápidamente. Y también implica que no podamos hacer aclaraciones importantes, porque los sectores productivos, los ciudadanos, a los presidentes autonómicos nos siguen pidiendo información. Y los presidentes autonómicos que veníamos ejerciendo nuestras competencias en el marco constitucional las tenemos constreñidas al mando único. Y por lo tanto, si no tenemos información del mando único, no estamos haciendo un buen servicio al Estado. Por ponerles un ejemplo, estos días le he dado traslado de la preocupación a través de la Consejería de Infraestructuras de la limitación a la construcción en algunos inmuebles ocupados. Bueno, esto nos hemos enterado a las 11:30 horas del domingo pasado y eso también provoca pues tensiones en el sector de la construcción, el sector de la rehabilitación intensísima en mano de obra, a los arquitectos, a los aparejadores, a los directores de obra, que tenían una obra pensando que iba a empezar el lunes y lamentablemente no ha empezado. Bueno, este tipo de cosas creo que son muy importantes. Yo soy consciente, por supuesto, de las dificultades de cualquier gobierno de España en este momento, absolutamente consciente, y por eso tenemos, a pesar de que pueda haber discrepancias, tenemos que mantener nuestra lealtad y nuestra comprensión. Y nosotros mantenemos la lealtad y la comprensión, pero también, lógicamente, damos nuestra opinión, porque aquellos que no den su opinión no creo que estén manteniendo ni la lealtad ni la comprensión. Hemos sido responsables en la asistencia sanitaria y lo seguimos siendo. Hemos sido responsables cuando no se nos ha podido facilitar el material para poder trabajar y hemos buscado en mercados muy lejanos ese material y la mayoría de comunidades autónomas nos hemos autoabastecido mayoritariamente. Hemos sido responsables en las residencias, no tenemos ayudas para la gestión de las residencias, la mayoría de ellas son residencias privadas, ni siquiera titularidad de las comunidades autónomas y sin embargo nos hemos hecho cargo de esa circunstancia.
Galicia está y estará al frente en todo aquello que sea necesario para que los ciudadanos no les importe quién ejerza la competencia, sino que a los ciudadanos lo único que les importe es quién lo puede hacer bien o quién lo puede hacer mejor. Precisamente por eso he insistido en la necesidad, vuelvo a reiterar, de que los datos son fundamentales. De que los test masivos, cuantas más test hagan las comunidades autónomas, mejor. Cuantos más test hagan todos los servicios de salud a través de los centros de salud de primaria, mejor los médicos y el personal sanitario conocerá la situación de sus pacientes, de sus territorios, de sus ayuntamientos, de sus aldeas y de sus lugares. Es necesario que se nos informe de la capacidad de endeudamiento y presupuestaria que vamos a tener las comunidades autónomas. Estamos gastando todo lo que es necesario en la sanidad y en los servicios sociales. Y por consiguiente es necesario reunirse para ver cómo abordamos esto. Van a venir miles de millones de euros del Banco Central Europeo, del Banco de Inversiones. El jueves se reúnen los primeros ministros en la Comisión Europea. Necesitamos, lógicamente, que esos fondos europeos masivos que van a venir a los países tengan una referencia a los servicios que prestamos las comunidades autónomas. Es importante que entre todos protejamos adecuadamente la salud, vuelvo a reiterar, sin salud no hay economía, pero si ordenamos y planificamos con criterios de salud, podrá ir habiendo paulatinamente economía, y es importante, insisto, preservar el bienestar social, y el bienestar social es bienestar económico. Y por consiguiente es importante para que lo que podamos hacer con coordinación y con la mínima base de confianza. Tenemos que seguir siendo optimistas. Si seguimos el ejemplo de la gente, vamos a ser optimistas en el futuro, y, como saben, sempre digo o mesmo: sigámonos cuidando, síganse cuidando nas súas casas. Vamos a seguir traballando, todos xuntos. Moitísimas grazas. Quedo a disposición se hai preguntas dos medios de comunicación. Boas tardes, presidente. Cadena SER, a Sociedade Galega de Xerontoloxía asegura que nas residencias de maiores galegas se actuou tarde e mal. Fai vostede autocrítica da xestión da Xunta nas residencias durante esta crise? Creo que o máis importante é comparar cal é a situación das residencias en cada comunidade autónoma. Por iso o que pedimos son datos. Se non temos datos, a comparación non é unha comparación homoxénea. O que é evidente é que fomos, creo recordar, a primeira comunidade autónoma que creou as residencias integradas medicalizadas nos servicios de saúde, e todas as residencias galegas, todas, públicas, privadas, concertadas, de iniciativa social, están tuteladas polas autoridades sanitarias. E a Sociedade de Xerontoloxía si dixo que os primeiros que se aceptaron e adoptaron esas medidas, creo, polo menos coa información que teño, refiren que un dos primeiros comunidades autónomas foi a Comunidade Autónoma Galega. Por suposto que manexear todos os problemas e todas as dificultades da residencia é moi difícil, moi complexo, nunca se fixo. E por suposto que seguro que tuvemos bolsas de ineficiencia, sobre todo ao principio. Temos preto do 50% de maiores con test nas residencias, como decía onte. Só na área de Vigo, onde temos a maior máquina de PCR, fixemos 1186 test e todos saliron negativos, é dicir, sin contagio. Eso dá lugar a unha certa esperanza presente e sobre todo para o futuro. Sí, sobre residencias tamén Nos Diario pregunta que opina da denuncia presentada por familiares e usuarias de residencias de maiores ante Fiscalía contra o director xeral de maiores e outros cargos por distintos delitos nas súas actuacións antes e durante a pandemia. En primeiro lugar, evidentemente, eu non coñezo o contido de calquer denuncia que se poda presentar en Galicia. Nós vamos a seguir traballando, e a mellor resposta que podemos dar é seguir testando os nosos maiores, seguir testando os traballadores das residencias, seguir tutelando sanitariamente as residencias todas, seguir medicalizando as residencias integradas. Fai uns días veíamos como unha maior de 100 anos era dada de alta no Hospital Universitario de Santiago. Eso é unha mostra
do que é para nós o cuidado dos nosos maiores. O vimos dicindo dende o principio, non vamos a dar unha soa vida por perdida. Non houbo un só maior en Galicia que tuvera problemas de ingresar nunha UCI por ausencia de cama ou ausencia de respiradores. E iso o digo con absoluto satisfacción para todos os profesionais sanitarios e todo o sistema sanitario. Por conseguinte, non imos a dar unha vida por perdida, tiña ou teña a idade que teña. E de feito xa temos varios maiores que, estando contaxiados, dando positivos no test, pois agora están empezando a dar negativos. Por tanto, non só curamos os maiores, senón que ademais os maiores que estaban con positivo no test agora empezan a dar negativo. Onte, por dar un dato, 8 maiores que tiñan o virus con test positivo acaban de dar test negativo. Eso quere decir que os maiores poden superar a pandemia e tamén quere decir, eso sí, que os maiores é o sector de poboación con maior risco dentro desta pandemia, pero que os cuidamos a bo fe que o fixemos, o facemos e o seguiremos facendo. Informativos Telecinco, ¿cuál es la propuesta del gobierno gallego para programar la salida de los niños a la calle? ¿De qué forma y qué grupo de edad podrá salir? Pues lamentablemente los gobiernos autonómicos no podemos hacer, no tenemos ninguna capacidad para esta decisión. Es cierto que tanto Aragón como Galicia fuimos las comunidades autónomas primeras que insistimos en esta propuesta y yo la he hecho el domingo pasado, hubo un debate en España, ahora parece ser que todo el mundo está a favor, yo me alegro mucho que todo el mundo esté a favor. Es verdad que es bastante discutible cuál es la edad para poder salir a la calle. El gobierno ha dicho 12 años, la edad pediátrica finaliza a los 14, no se entiende muy bien por qué 12, no obstante el presidente ha dicho que está dispuesto a que los asesores del gobierno central, del mando único, valoren hasta qué edad se puede salir. Desde luego pienso, vuelvo a reiterar, que acompañados de un mayor, los niños, la gente de menor edad, lo lógico es que puedan tener un contacto con el aire libre. Van a llevar 6 semanas sin salir de casa y eso conlleva, en mi opinión, efectos perversos y efectos negativos para su salud, sin duda. Pero como esa competencia se la ha abocado para sí, de forma muy celosa, el gobierno central, lo mejor que podemos hacer es esperar y ver cuál es la propuesta del gobierno central, porque lamentablemente a las comunidades autónomas no se nos ha dejado tomar esta decisión, y esta decisión, ha dicho el presidente, que va a ser homogénea para toda España, para el ámbito rural, para el ámbito urbano, para las urbanizaciones, para las aldeas, en fin, si el gobierno central toma esta decisión, lo único que podemos hacer es acatarla. Radio Televisión de Galicia, expresoulle Pedro Sánchez algunha queixa polo estudio epidemiolóxico que vai facer a Xunta na liña do expresado na rolda de prensa de onte na Moncloa? No, en ningún caso, ao contrario, eu falei directamente do estudio epidemiolóxico porque me sorprendín onte pola noite que o presidente tuvera algunha cautela sobre o estudio epidemiolóxico que vai a facer a comunidade autónoma. Non entendín, por eso eu saquei ese asunto, pero non tiven resposta. É certo que outros presidentes autonómicos falaron de estudios epidemiolóxicos maiores que Galicia. É certo tamén que teñen máis población que Galicia. E todos os presidentes autonómicos coinciden que os test masivos é a ferramenta máis potente. Por conseguinte, eu me dirixín ao presidente con certa sorpresa. Non acabo de entender moi ben porque aparentemente se molestou onte. Bueno, ao final o importante é que Galicia vai a facer ese estudio epidemiolóxico, que vamos a poñer a disposición do Ministerio de Sanidade, que vamos a testar en 2 olas 50.000 máis 50.000 galegos e galegas, que o van a facer non ningunha empresa, senón os profesionais de atención primaria, a enfermería e o personal médico de atención primaria, e que isto nos vai a permitir ter unha idea de como estamos desde o punto de vista de poder recobrar actividade económica de forma paulatina, e tamén unha idea fundamental, que é como está o cupo sanitario de cartillas de cada médico desde o punto de vista do virus de cada un dos seus pacientes. Por consiguiente, isto non choca co goberno, ao contrario.
o que lle vai a dar máis información ao Goberno de España para decidir sobre a desescalada en todo o país. Sobre esta cuestión, Radio Cadena Española decía que después de que el presidente del gobierno le expresara pidiendo que no hiciera esos test, si le va a obedecer usted y no los va a hacer. No, al contrario. Yo le he dicho al presidente del gobierno que es lo que voy a hacer. Y no he tenido ningún reparo ni ningún comentario en el turno de cierre del presidente del gobierno. Es verdad que hubo otros presidentes que también dijeron que van a hacer test en el ámbito de sus territorios, ¿no? Bueno, yo creo que lo que ha habido es una mala interpretación del presidente del gobierno ayer, y hoy nadie discute que los presidentes autonómicos no solamente debemos de hacer test, sino que lo lógico es, si tenemos test disponibles, además de diagnosticar de forma fina, con doble test si es posible, y en todo caso uno de ellos PCR, a todas las personas que lo necesiten, además de eso, tenemos que estudiar cuál es la situación epidemiológica de nuestra comunidad autónoma. Si no, ¿cómo vamos a decidir las medidas económicas? No tiene ningún sentido. Y además el desconfinamiento, lo lógico en España es que se haga por territorios, y que en función del estudio epidemiológico de cada territorio el desconfinamiento pueda ser distinto. Si no sabemos y no tenemos una información muy potente de la situación epidemiológica de cada territorio, vamos simplemente a improvisar en cuanto al desescalado. Improvisar puede ser posponer el desescalado durante semanas, mientras otros países con situaciones epidemiológicas similares ya están empezando con distanciamiento social, con higiene de manos y con mascarilla, empezando a trabajar, o puede ser abrir de forma abrupta algunos territorios que epidemiológicamente no tiene sentido, porque el virus está circulando de una forma intensa, ¿no? Por consiguiente, el test epidemiológico es algo que debemos de hacer todos, sumar al del gobierno central todos los que hagamos a las comunidades autónomas. Si es posible, con la misma metodología, por eso lo he pedido, no la tengo. Llevo 3 semanas pidiendo la metodología para el test epidemiológico. Si es posible que llegue la semana que viene, la haremos con esa metodología. Y si no, la haremos con la metodología del Instituto Gallego de Estadística, que conoce muy bien los 34.000 lugares que viven los gallegos, el 50% de los núcleos de población de España. Y por último, los pacientes previamente testados son pacientes del Servicio Gallego de Salud, o de los Aquidecha, o del Servei Catalá de la Salud, o del Servicio Madrileño de Salud. Por lo tanto, las comunidades autónomas tienen la obligación de conocer cómo están esos pacientes que no va a diagnosticar el Instituto Carlos III. El Instituto Carlos III, que depende del Ministerio de Sanidad, no va a atender a los 47 millones de españoles. No, lo van a atender los hospitales y los centros de salud de cada servicio de salud. Por consiguiente, dejemos y apoyemos a los servicios de salud que hagan test masivos a la población con una planificación epidemiológica correcta y compacta. El país pregunta se reforzará o persoal dos centros de saúde para realizar estes test, tendo en conta a sobrecarga que arrastra a atención primaria en Galicia, e de ser así onde se irán eses sanitarios, xa que a Xunta defende que non nos contratou antes porque non nos hai. En primer lugar, temos co comité clínico que fixemos a pasada semana e anterior, e que volveremos a facer esta semana, o comité clínico é o que diseñou a decisión, o estudo e a amplitude dese estudio epidemiolóxico. Contamos con máis de 1.000 centros de saúde. E, por conseguinte, o número de test epidemiolóxicos por población é algo asumible dentro das capacidades instaladas nos centros de atención primaria. En segundo lugar, de momento hai unha menor frecuentación, non só os hospitales, sino a atención primaria de pacientes. A maioría deles, boa parte deles, estamos atendendo a través do sistema Telea. Máis de 3.000 personas están monitorizadas mediante un sistema informático telefónico. Outras persoas se atenden por seu médico a través do teléfono, e o prioritario neste momento é que os médicos e a enfermería podan facer test aos seus pacientes. Si dividimos o número de test nos máis de 1.000 centros de saúde,
o traballo que plantexamos é un traballo absolutamente executable. E no caso, por suposto, de que fora necesario ampliar algunha plantilla en algún centro de saúde, por suposto que faríamos esa ampliación de plantilla, sobre todo se temos capacidade de contratar a persoas disponibles sanitarias para poder facer ese incremento de plantilla. Hai centenares de traballadores que contratamos dende a pandemia ata hoxe. Centenares de traballadores que están traballando no Servicio Galego de Saúde e nas residencias da terceira idade. Tamén sobre o estudio, 4 Televisión pregunta cuándo arrancarán las llamadas, la recogida de muestras y cuándo estiman conocer los resultados. Nosotros pensamos que las llamadas pueden empezar a arrancar el viernes de la semana que viene, jueves-viernes de esta semana que entra. Entendemos que vamos a dar el diagnóstico a través de este test de anticuerpos completos. Vamos a dar un diagnóstico aproximado, dado que el test no es un test definitivo, necesita una PCR para un diagnóstico fino, pero para el estudio epidemiológico sí es suficiente. Lo vamos a dar entre las 24 y las 48 horas, una vez realizada la punción capilar a cada ciudadano, y se le va a hacer un llamamiento telefónico a cada ciudadano para que se venga al centro de salud, y después una llamada telefónica también para dar el resultado. En el caso de que en la muestra aparezcan personas que están confinadas en sus casas, lo que haremos será desplazar a sus casas y hacerles la punción capilar a esas personas. Entendemos que en un plazo entre 8 y 10 días, a partir del viernes de la semana que viene, tendremos resultados de los 50.000 primeros test que va a realizar el Servicio Galego de Salud. Entre 8 y 10 días a partir del viernes de la próxima semana. E unha máis sobre test, La Voz de Galicia pregunta se hai algún plan para intensificalos entre o persoal sanitario que utilizou as mascarillas defectuosas. Sin duda. É certo que recibimos unha mala noticia por parte do Ministerio de Sanidade. Fomos notificados de que había unha partida de mascarillas que entregara o Goberno Central. Supoño que a todas as comunidades autónomas, dende logo a Galicia sí, e o que fixemos foi activar a través das xerencias e informar aqueles servicios que entendíamos tiñan esas mascarillas que resultaron finalmente defectuosas porque non tiñan as propiedades para poder ser utilizadas en algúns servicios críticos como as UCIs. De inmediato procedemos a retirada das mascarillas. Comprendemos a dificultade do Goberno Central para poder testar todo o material, a comprendemos, pero realmente nos amolou dunha forma importante ter que notificar este contratempo, e o que fixemos foi citar os profesionais para, coa máxima prioridade, facer esos test. Creo recordar que na área de Ourense se fixeron onte. Vamos a seguir mirando con exactitude, espero que entre onte, sábado e o luns podamos testar a todas as persoas que utilizaron esas mascarillas. Por suposto, pedimos disculpas a estes profesionais en nome da Xunta, con independencia de que esas mascarillas non foran adquiridas pola comunidade autónoma. Creo que dá igual quen as adquirira, o importante é testar os profesionais que as utilizaron. Faro de Vigo, el presidente del Gobierno está de acuerdo en una desescalada diferente en función de cada territorio. ¿Cree que Galicia, tras haber superado la fase aguda, debe ser una de las primeras comunidades en la que se levanten las restricciones? Sí, el presidente ha venido diciendo desde hace tiempo que está de acuerdo en que la desescalada no tenga que ser homogénea. Los criterios de desescalada, en mi opinión, sí deben de ser homogéneos, pero la situación epidemiológica de cada territorio, al no ser igual e idéntica, cuando aplicamos los mismos criterios, en territorios distintos da resultados distintos. Por lo tanto, yo le he entendido al presidente que está a favor de que la desescalada no se haga de forma mimética en todos los territorios, en todos los ayuntamientos, en todas las provincias y en todas las comunidades autónomas de España. Por consiguiente, creo que eso es lo lógico y nosotros apoyamos esa decisión si es que al final se confirma. Sobre la situación de Galicia, yo no me voy a pronunciar mientras no tenga la primera oleada de test epidemiológicos. Si lo que estamos viendo es que el virus ha circulado poco en Galicia, lo lógico es que podamos ir abriendo paulatinamente determinados sectores económicos. Si lo que estamos viendo es que ese virus no es un virus que sigue circulando muy activo en la comunidad,
la disminución de posibilidades de contagio va a ser pequeña y por lo tanto nos parece que sería razonable el valorar un incremento de la actividad económica paulatina en Galicia. Eso sí, con las máximas protecciones y con la máxima seguridad, sabiendo que si detectamos a una persona que siendo hoy negativa en un test, en los próximos días tenga sintomatología, la tenemos que volver a testar, tenemos que confinarla, conocer cuáles son sus contactos de los últimos días y llamar a esos contactos y hacerles test, y si en alguno da positivo, confinar también a esos contactos. Y ese es el trabajo que vamos a tener en las próximas semanas, meses, y no sabemos si en el próximo año también. Y por lo tanto tenemos que ser ágiles y tenemos que adoptar esas decisiones. Test epidemiológicos grandes, desescalada, alemanes, franceses, en España, y eso sí, la prioridad absoluta es el control diario de los trabajadores que acudan a sus centros de trabajo para que no contagien a nadie en el caso de que devengan positivos. Y por último, tener algo muy previsto, que las posibilidades de rebrote son posibilidades ciertas. Y por consiguiente, los rebrotes no pueden tensionar el sistema sanitario como lo que hemos visto a finales del mes de marzo y la primera semana del mes de abril en Galicia. Fíjese usted en otros lugares de España con el número de fallecidos que han tenido, ¿no? Los rebrotes son un riesgo evidente en cualquier territorio. Con respecto a la desescalada, había otra pregunta, que si se plantean la desescalada por edades. É evidente que en relación coas edades non é o mesmo risco unha persona de máis de 80 anos, unha persona de máis de 70, unha persona de máis de 65. Son riscos distintos. E, por suposto, a partir de 65 o risco disminuye de forma notable. Canto máis xoven, menos risco de contraer o virus, e, aínda que se contrae o virus, menos risco de unha afectación determinante á saúde. Por tanto, a idade é un factor importante na desescalada. Na miña opinión, sí. Por iso o estudio epidemiolóxico, o Instituto Galego de Estatística, ademais de facer un número, unha mostra potentísima, está vendo as cidades e está vendo as comarcas, e o vamos a facer, se está plantexando por idade e por sexo. Home, muller, idade, territorio. Está claro que os homes teñen máis sensibilidade, polo menos cos 63.000 test que xa fixemos a enfermedade, e está claro que as persoas maiores teñen maior fragilidade e maior facilidade para ser infectadas. Por lo tanto, idade, sexo e territorio nos parece fundamental no estudio epidemiolóxico, e na miña opinión teñen que ser vectores importantes na desescalada económica que esperemos podamos abordar nas próximas semanas. Europa Press, ¿qué le parece el anuncio por parte de Sánchez de la transferencia de 14.000 millones a las comunidades autónomas? ¿Sabe cuánto corresponde a Galicia y a qué se destinará? Sí, eso, o presidente o que trasladou é que vai a dar liquidez ás comunidades autónomas, pero desos 14.000 millóns de euros non hai nada novo. Son o diñeiro que tiñamos que recibir pola liquidación do ano 2018, a diferencia entre a recaudación de IBE e de imposto da renta, pois sale a devolver a comunidades autónomas, e o que vai a facer é anticipar esa devolución a este mes de maio. De momento non a recibimos. E tamén as entregas a conta, que lle corresponde á comunidade autónoma para o presuposto do ano 20, o que vai a facer é anticipar unha parte das entregas a conta. Por tanto, eso é liquidez, non é máis presuposto. O único presuposto novo que plantexou son para todas as comunidades autónomas 625 millóns de euros. 300 millóns no ámbito sanitario, 300 millóns no ámbito social e 25 millóns para comedores escolares. A Galicia, de esos 625 millóns de euros, lle tocará aproximadamente unos 37-38 millóns, que, insisto, aínda non recibimos. O que sí, lamentablemente, sufrimos foi un recorte do noso presuposto no parámetro de políticas activas de emprego de 100 millóns de euros. E
se sigue tensionando o plan de vivenda por un importe de 25 millóns de euros, que tamén podemos perdelo. Por tanto, como dixen outra vez, o que hai é unha confiscación de diñeiro da comunidade autónoma e unha posible incremento do noso financiamento de 36-37 millóns de euros que aínda non o recibimos. Por tanto, os 14.000 millóns de euros, enténdase ben, é a liquidez do diñeiro que lle corresponde ás comunidades autónomas máis algunha cantidade de comunidades autónomas que non poden colocar a débeda pública e que acuden ao Fondo de Liquidez Autonómico, o FLA, que son colocación de débeda pública de comunidades autónomas. Pero presuposto adicional para comunidades autónomas neste momento 625 millóns de euros, repartidos entre todas, e de momento non recibimos un euro de esos 625 millóns de euros. El diario.es refírese a unha carta da Conselleira de Vivenda e pregunta se coincide vostede en que a paralización dos desaufizamentos durante a pandemia xeran inseguridade xurídica e prexudican aos propietarios, e tendo en conta que na carta se fala de 75.000 familias que van precisar esa axuda, o que significa o 52% dos fogares galegos en alugueiro, se o cálculo da Xunta é que unha de cada dúas familias galegas non van poder pagar a mensualidade do alugueiro. Nos levamos desde fai tempo dicindo que co diñeiro do plan de vivenda, que son 23 millóns de euros, se poden mobilizar 3.500 postos de traballo. Levamos dicindo desde fai tempo que todos os arquitectos técnicos en Galicia, máis as pequenas empresas de rehabilitación, nos están pedindo que executemos o plan de vivenda. E o único que plantexamos é que o programa de axuda de aluguer non se pode financiar co plan de vivenda. En ningún caso nos cuestionamos nin plantexamos que se procedan aos desahucios, para nada. Non ten nada que ver unha cousa con outra. De feito, a literalidade da carta que remitimos así o acredita. As comunidades autónomas, se vamos a xestionar esas axudas que dice o Goberno Central para alugueiro, o lógico é que nos doten de ese diñeiro para poder xestionalas. Pero, insisto, nos para nada nos pronunciamos sobre desafiuzamentos ou sobre outras circunstancias na que podan estar incursos arrendatarios que teñen dificultades de renta. Para que os arrendatarios non teñen dificultades de renta, hai que decidir rápido os ERTES. Hai que darle liquidez aos traballadores. Hai que facer ERTES non só por causa maior, senón por razóns económicas. E hai que darlle liquidez aos autónomos e ás empresas. Esa é a mellor forma. E se algún arrendatario non ten diñeiro para pagar, porque non ten capacidade económica, o que hai que ver é como se axuda a ese arrendatario. Que aluguer social se pode buscar. Pero que non ten ningún sentido é quitar todo o diñeiro para crear emprego a moitísimas familias, 3.500 do plan de vivenda, para subvencionar unha renda de aluguer que decide o Goberno Central e que despois non financia, senón que temos que financiar as comunidades autónomas. Galicia Confidencial refírese a que lle acaba de pedir ao Goberno Central de novo coñecer todos os datos das residencias e pregunta, por unha banda, que lle parece que a Comunidade de Madrid non publicara todos eses datos de falecidos en residencias ata este sábado, incluídos os que non estaban testados, e se a Xunta ten datos de falecidos en centros de maiores compatibles cos síntomas desta enfermidade, pero que non foran diagnosticados previamente con coronavirus. Non entro a considerar se as comunidades autónomas cumplen ou non cumplen. O que digo é que temos que cumplir todas. 3 semanas se tardou en facer un protocolo de comunicación ao Goberno de España das residencias. Nos dábamos os falecidos nas residencias todos os días dende o primeiro instante. Tanto os que falecían no hospital, por 20 residencias, como os que falecían nas residencias sin acudir ao hospital. O número de test que levamos feito nas servicios de residencias estará, espero non equivocarme, vamos a ver mañá o último dato, no entorno do 50%. Nas residencias onde temos maiores contaxios, intensificamos, lóxicamente, os test. Por tanto, non me someto a consideración, a ver se nos dan os datos, de número de test que se fai cada comunidade autónoma nas súas residencias. Esta é a mellor forma de facelo. E, por suposto, nos cumplimos o protocolo do Goberno Central. Número de personas que fallecen nas residencias con test feito e número de personas
que fallecen nas residencias sin test e con sintomatoloxía COVID, que é o protocolo que se nos pediu por parte do Goberno Central. Parece ser que ahora se quere axustar ese protocolo. Parece ser que ahora o Goberno Central xa non ten tan claro como se mide os pacientes sin test e con sintomatoloxía. Por qué? Porque son pacientes normalmente pluripatolóxicos que unha persona pode ter unha insuficiencia respiratoria, sobre todo se ten un problema respiratorio previo ao COVID. E, de feito, aínda que teña o COVID ou non o teña, esa insuficiencia respiratoria sí que é determinante ou pode ser reflectida por parte dese paciente. Por lo tanto, nos o que facemos é encher o protocolo que se nos pide por parte do Goberno Central e antes do protocolo dar os datos de todos os días. Todos debemos de cumprir o protocolo, insisto, sexa quen sexa a comunidade autónoma, e se algunha vez Galicia cometeu algún erro, pois evidentemente o ten que subsanar en horas, porque eso é o compromiso que temos entre todos, por respeto, como digo, aos falecidos e por respeto ás súas familias. ABC quere saber como será o uso generalizado de mascarillas en Galicia, si serán obrigatorias para toda a poboación e de que tipo serán as máscaras. Vamos a decidir, efectivamente. O que sí temos claro é que nos vamos a aconsellar o uso masivo de mascarillas. Por qué? En primeiro lugar, porque en ausencia de protocolo un ten que tomar decisións. Non hai protocolo para España. Eu non sería partidario de cada comunidade autónoma faga o que lle peten as mascarillas, pero dado que aquí non hai unha regla, pois lamentablemente cada comunidade ten que facer o que considere máis oportuno. Nós sí vamos a propoñer a utilización das mascarillas. Por qué? En primeiro lugar, porque cando unha persoa empeza a salir da súa casa e vea como os seus veciños, os seus compañeros de traballo ou calquera outra persona que aparece pola rúa ven cunha mascarilla, automáticamente vai a extremar as súas conductas e o seu comportamento. Por tanto, a mascarilla social, que nos recorda que estamos todavía nunha fase de pandemia, que nos recorda de que hai un virus que non temos tratamento definitivo contra el e que, por suposto, tampouco temos vacina eficaz, nos vai a provocar un distanciamento social, que é a medida máis importante, máis unha hixiene constante e continua das mans, que é a segunda medida máis importante. Como vamos a facer? Pois, en primeiro lugar, falando cos farmacéuticos, a ver se teñen capacidade ou non de conseguir unha provisión de mascarillas. Como vamos a facer? Acabamos de pedir na reunión da Conferencia de Presidentes unha baixada do IVE nas mascarillas. Si vamos a utilizar millóns de mascarillas en Galicia, xa se utilizamos. 2 millóns de mascarillas llevamos a entregar ás empresas a precio de coste para protexer os seus traballadores na próxima semana. 900.000 mascarillas entregamos ás empresas dos últimos 4 días. Medio millón de mascarillas utilizamos semanalmente os servicios de saúde. Máis de medio millón de mascarillas lle facilitamos aos concellos que aqueles que non teñen capacidade de mercar, pois o lóxico é que o IVE do 21% baixe o IVE reducido. E o propuxemos ao presidente, no meu caso, e despois varios presidentes autonómicos abundamos nesta proposta. Por lo tanto, baixar o coste das mascarillas porque vai a ser un produto que vamos a utilizar nos próximos meses con enorme intensidade. Por conseguinte, vamos a seguir traballando cos farmacéuticos para a provisión das mascarillas, vamos a seguir axudando as empresas, mentras as mascarillas non empecen a circular con normalidade no mercado, e vamos, por suposto, a seguir protexendo nas residencias e nos centros sanitarios a conta, como non pode ser de outro xeito, do Servicio de Saúde, esas mascarillas. Por tanto, sí, é necesario baixar o prezo, é necesario producir máis, é necesario producir mascarillas en España. O presidente nos contaba que hai 4 máquinas que se compraron en España para a produción masiva de mascarillas e, por último, na miña opinión, é necesario diseñar unha mascarilla de tela lavable para os próximos meses, porque a mascarilla cirúrxica, que é a que utilizamos actualmente, ten que ir dando paso a mascarillas reutilizables, mascarillas que a xente poda mercar e poda ter na súa casa e ir intercalando coa higiene previa cada día ou cada vez que salga do seu domicilio. Pues moitísimas gracias a todos.